Bueno, imos comezar cos elementos hardware dun PC, xa os vimos outro día, fixemos unha introducción aos diferentes elementos hardware dun PC, periféricos, etc. E hoxe meterémonos coa placa base. Vale? A placa base, pero antes de meternos coa placa base, falaremos dos estándares de especificación dos elementos hardware dun PC. Vale? Isto ten que ver co que lle chaman factor de forma. Vale? Un factor de forma entendemos que indica as medidas e a forma que deben ter pois algún componente. Neste caso estamos a falar de placas base, co cal falaremos un pouco dos factores de forma que poden ter as placas base. Aquí nesta páxina se recollen a nivel histórico algúns dos factores de forma máis importantes que existiron. Máis importante, pois o AT, que foi, fala aí que apareceu no 95, pero que evolucionou a ATX, que xa vos digo que é o que se utiliza a día de hoxe. É o factor de forma máis extendido e o que a día de hoxe é o que se sigue utilizando, non? Bueno, fala tamén de, pois, a parte da forma e tal, pois falamos da ventilación, bueno, ofrece outras capacidades, o factor de forma tamén se recolle unha serie de información que debe cumplir, unha serie de estándares que debe cumplir aqueles elementos que se acollan a él, vale? Entón, como vos dicía, o factor de forma ATX é o máis famoso, e aquí tedes, pois, por exemplo, o EATX, vale? O ATX, o micro ATX e o mini ITX, vale? Realmente, bueno, vedes que cambian os tamaños, pero, bueno, xa vos digo, son vertientes do mesmo factor de forma que sería o ATX. Despois tedes o BTX, pero, bueno, xa vos di aí que non chegou a triunfar, vale? Máis que nada, bueno, vede un pouco como unha anécdota ou a nivel de curiosidade. Temos tamén o DTX, etc. Repito unha vez máis, o conector ATX sí que o debedes coñecer porque é o que se utiliza hoxe en día. Ben, unha vez falamos dos factores de forma e das especificacións, podemos comezar a falar das placa base. Unha placa base, ou mainboard, ou motherboard, vale? É o componente fundamental dun ordenador. Vale, non deixa de ser un dispositivo de tamaño máis ou menos dun folio cunha serie de circuitos impresos, vale, que, bueno, é a parte principal do ordenador. Divos aí que serve como medio de conexión entre o microprocesador, a memoria RAM, os dispositivos de almacenamento, as tarxetas de expansión, é dicir, é como a cola que une todos estes elementos, que aglutina, que permite interconectar todos estes elementos. Por tanto, estamos a falar dun elemento vital, vale? Que elementos teñen? Pois, mira, ten chipset, ten o conector de fonte de alimentación, vedes que volve a aparecer o factor de forma, zócalo para o microprocesador, vale? Tamén se pode chamar, ou se lle coñece como slot ou socket. Pontes ou jumpers, xa veremos para que serven, ou que son incluso, conectores de botóns, LEDs da carcasa, conexións ao altavoz, etc. Ranuras para as tarxetas de expansión, inda que a maioría das que pon aí xa están obsoletas, pero, bueno, convén que as coñezades, e, sobre todo, convén que coñezades as que se utilizan hoxe en día, que son PCI Express e PCI. Zócalos de memoria RAM, vale? Ou tamén slots de RAM. Toda a parte de portos que xa vimos nos conectores, serie, paralelo, USB, bueno, isto, repito, xa o vimos no apartado de conectores. Tamén o conxunto BIOS, CMOS, reloxio, xa falaremos do que é a BIOS e para que serve. Incluso tamén levará, na maioría dos casos, unha pila para permitir que non se perda información cando desconectamos a caixa da fonte da electricidade, perdón. E tamén, por último, controladoras e conectores de unidade de disco, como poden ser dispositivos ID, floppy para os máis novos, igual xa nin saben o que son os floppies, vale? Os disquetes. Isto está totalmente en desuso, xa é raro o ordenador que trae disqueteras, pero, bueno, a día de hoxe o máis utilizado sería a SATA. Ben, imos ver algúns exemplos de placas base. Por exemplo, comezamos con 1998, vedes aí unha serie de dispositivos, as tarxetas de expansión, a SISA, que están xa totalmente desapareceron,
as PCI, as antigas PCI 32 bits, a AGP, o portográfico, e temos aquí o chipset norte, vale? Aquí iría o procesador. É raro porque neste caso vai vertical, o normal é que vaya en horizontal, pero bueno, neste caso vai así. Aquí temos o chipset sur, chipset norte, chipset sur, xa veremos para que serven. A BIOS, vale, que xa falamos, xa nomeamos. Os conectores IDE, aquí conectaríamos as faixas IDE para pues, conectar un disco duro, un reproductor de DVD ou CDs, etc. Que máis elementos temos? Temos os slots de memoria, vale, para pinchar a memoria RAM, a pila, que vos nomeei antes, e o conector para a fonte de alimentación, o conector AT e a ATX. Vale. Vemos unha placa un pouco máis moderna, como podería ser esta do ano 2008, xa vemos que, bueno, os conectores traseros xa nos sonan, pois vemos aquí os diferentes componentes. Xa temos tarxetas de expansión, pero neste caso xa vemos que contamos con PCI Express. Que máis? Vemos que aquí temos os conectores para dispositivos SATA, vale? Vemos que non hai dispositivos faixas bueno, para conexión IDE, pero, sin embargo, bueno, veremos que aquí temos os slots de memoria RAM, vale, que podemos dicir incluso que dual channel. Xa falaremos máis adiante de que é, para que serve, e o conector da fonte de alimentación. Vale, máis cousas. Temos aquí a iria o procesador. Xa este é un caso normal, o procesador vai en horizontal, e aquí podemos intuir que vai un chipset, pero debemos acudir a manual para asegurarnos desto. Vale, aquí tamén eso podría ser un chipset. E aquí vemos que estamos nun erro, sí que parece que hai un conector de faixas IDE, vale? Pero repito, sería interesante revisar o manual. Collemos unha placa máis nova e vemos que, bueno, os elementos son máis ou menos os mesmos, vale? Temos os slots de RAM, temos os slots para as tarxetas de expansión, o sitio para o micro, panel traseiro, aí temos as tarxetas de expansión, e non podemos discernir nada máis porque, bueno, ven encapsulado por motivos de, bueno, de disipación de calor, eficiencia, etc. Habería que acudir ao manual para saber que é o que hai aí debaixo, vale? E, bueno, outra vez aparece aquí o factor de forma das placas base. Xa falamos un pouco máis en detalle do que era, vale? Da información que pode recoller un factor de forma, que pois indicará a forma da placa base, se cadrada ou rectangular, vale? As dimensións físicas exactas, vale? Ten que ser en medidas exactas, non vale aproximacións, porque despois deberíamos poder adaptar, bueno, as placas teñen que ser estándar, non pode haber variacións, vale? A posición dos anclaxes, áreas onde se sitúan os componentes, etc. Vale? E tedes unha serie de factores de forma a nivel histórico, pero, bueno, repetimos unha vez máis, o factor de forma, o ATX e as súas vertentes serían os máis utilizados. Vale, vamos agora a falar un pouco do que sería o montaxe dunha placa na caixa, vale? Cando vos mercades unha caixa, unha placa, venvos, bueno, empaquetada, trae unha caixa con unha serie de cableado, disposición de elementos, vale? Protector para o panel traseiro, tornillería, etc. Pode traer un CD, pero, bueno, xa caeron casi en desuso. A día de hoxe o máis normal é acudir a internet para ver a información sobre o manual. Pero, bueno, isto é bastante común a casi todas as placas, vale? A placa vai atornillada o que sería a caixa, vale? A caixa temos que fixarnos que, bueno, o factor de forma que ten a placa para que coincida co factor de forma que soporta a caixa, vale? Entón, se atornilla, bueno, esa caixa traerá unha serie de ranuras para introducir os tornillos que trae a propia caixa. Vemos aquí uns exemplos, e podemos tamén ter separadores plásticos, etc. Por regra xeral, os tornillos son de metal. E alguén pode estar pensando, metal con metal, corriente eléctrica, non semella moi boa idea, non? Xuntar todo eso. Bueno, pois, comentar que realmente sí que o é, vale? Porque estes tornilliños o que fan, nalgúns casos, é
actuar de o conductores a terra, vale? Para, por exemplo, a electricidade estática que se xera con esta electricidade que recibe a placa base, pois atenuar este efecto que vos estaba dicindo, vale? Entón, ten todo o sentido. Se realmente o que vos estou a dicir, sempre hai que acudir ao manual e sempre procurar seguir as instruccións de montaxe que inclúe o fabricante que diseñou a placa base, vale? Máis cousas. Tamén deberíamos asegurarnos, unha vez instalada a placa base, atornillada, etc., sería interesante conectar todos os elementos do panel frontal. Por exemplo, aquí vemos un exemplo de cableado que iría ao panel frontal, que neste caso vemos, por exemplo, uns cables que terminan nunha especie de protector plástico que pon speaker, podemos dicir que para o altavoz, para o disco duro. Isto realmente non conecta o disco con a placa, senón serían para eses LEDs que indican o funcionamento, a lectura ou non do disco duro. Vale? Entón, hai que asegurarse, seguir o manual e asegurarse de conectar correctamente cada un destes dispositivos, vale? E, isto sería, imos deixar o vídeo aquí, sería todo concernente ás placas bases para, posteriormente, detallar cada un dos elementos con máis detalle da placa base.